Hola María. Sabes que imos ter de novo este ano un encontro entre o Agra de Leborís e o Instituto del Viña. Non é a primeira noticia que teño. De que vai todo iso? Parece que os alumnos do Agra de Leborís vanos visitar no mes de maio. Iremos a coñecer o Castro de Elviña e pasearemos polas rúas do barrio. Que interesante. Teño moitas ganas de coñecer aos rapaces doutro instituto, xogar e falar con eles. A idea é que ademais de pasar un bo día de encontro, coñezamos o nome de algunhas rúas relacionadas con persoeiros que foron importantes para Galiza e o seu mundo. Hai tantos nomes do mundo da cultura galega nas rúas do barrio? Pois si. Temos por exemplo o nome de Cunqueiro, de Luis Seoane, Isaac Díaz Pardo, entre outros. E foron moi importantes eses persoeiros? Polo que di o profe parece que si. Ademais di que temos que elaborar un traballo para presentalo a un concurso. Pois parece que a actividade vai ser difícil. Non o creas, é cuestión de poñerse. Ben xa falaremos disto máis adiante. Voume pra clase, que teño mate. Ata logo.